Cando marchei tiña 21 anos e tuve que ir polo mundo adiante porque había moita xente na casa e non tiñamos para comer todos. Marchei para a Inglaterra cando tiña 21 anos e deixei 2 nenos aquí, unha nena e un neno, con miña nai. Foi moi complicada. Ti pensa que aí deixei unha nena, e iso para mí foi moito. O retorno, pois, outra vida. Poñerse tamén a traballar para vivir e para comer, claro. E cosíamos o que facía falta, facían de todo. Camisas de homes, pantalóns, miña tía sabía facer de todo. Eu prácticamente non tuve en xuventud. Miña nai enfermou tendo eu 11 anos. Empecé a ser nena e a disfrutar e a andar por aí cando me casei, con 21 anos. Tempo para min, agora, máis ou menos, pero esta hora xa nunca o tuve. Entón, eu no tempo para min xa non penso. Hombre, vives para a xente, como por desgracia me pasou. Vives para a xente. E agora, claro, aunque queres vivir, pois agora xa estás todas caralladas xa non che tira para salir moito. E así estamos. As historias todas vanse repetindo. Todas traballando moito e peleando moito, pois unhas no traballo fora da casa, outras dentro. Creo que hoxe a muller que está máis esclava aínda que antes. Polo motivo que teñen os seus nenos, leválos ao colegio, facer de comer, teñen que facer a comida para o día seguinte, e andan así atereadas todo o día. Eu vexo de mulleres así, a montón, non? Nós mesmas temos que acerrar algo positivo para salir de como hai isto de depresións. O bonito é que salir, de dille a todas estas persoas que non se metan nun pozo, porque ese é moi malo, falar con todo o mundo. Nós, agora mesmo aquí, que estamos aquí todas reunidas, pois mira, pois é unha maneira de sentirnos un pouco positivas, porque antes non podías facer estas cousas. Pregúntame, como faz para estar así? Pois nada, collas pilas de Duracell pola mañán, pero a noite que agotas me volvo a cargar. Se non estivera nestes sitios, quizás hoxe non estivera aquí. Digo de verdade, digo de corazón. Agora mesmo encontrome moi feliz porque teño cousas que non pensei de chegar a elas. E agora, pois, encontro moi feliz. Yo tengo una vida sencillita, pero normal. Hago lo que puedo, no lo que quiero, pero bueno, estoy muy bien. Estou ben, non pido máis. Como non te enferma, xa está. Que máis quero? Agora mesmo síntome ben de salud, de ánimo, e non teño nada que reprocharlle a vida. Nada. Estou contenta. Ao final é sempre o mismo. Eu creo que as mulleres sempre somos as que máis peso temos nas casas e na sociedade, vamos, por descontado. Eu creo que o mundo moven as mulleres, e o día que as mulleres paren, acabou o mundo.